momentiño, queridos o Santo, porque estános pedindo a paso a nosa compañeira Fátima. Bueno, moitas veces, lle temos falado aquí no termómetro, bueno, pois destes ataques do lobo, non, que sofre a nosa xente no campo. Bueno, pois temos un centinela o que pensamos que ás veces non lles damos o valor que merecen, que xa están vendo que fermosura de verdade, que o can de palleiro, que por certo é unha raza autóctona galega. Din que son os mellores centinelas contra o lobo porque teñen un gran oído e ademais son, Fátima, din que son moi leais os seus donos e a protección da casa. Non sei se lles damos, querida compañeira, o valor que teñen. Pois imos falar, dicimos, compañeira, presentalos primeiro, logo coñecemos un poquinho o carácter. Estades vendo aquí a Toxo con Óscar o seu dono, estades vendo estas dúas femias, nai e filla, preciosa Xesta e Lenda, dixeno ben, non? José María o dono, e tamén vemos aquí a máis cativiña de todas, que é Leria, e ten moita Leria, está aquí con Rubén, ten moita Leria, porque é a que máis enerxía ten, a máis cativiña de todas, pois tiña que ser a tamén a máis enérxica. Estamos tamén con Dani, do Club de Raza Autóctona, falamos de can de palleiro, que vos estáis fomentando un poquinho a recuperación desta raza, que, como dicimos, é unha raza que paga moito a pena, verdade? É unha raza que paga moita pena, é unha raza autóctona galega que é daqui e que está en perigo de extinción e que, bueno, que levamos un traballo incansable xa de 23 anos traballando por recuperala. Hai que pensar que alrededor do ano 2000 empezamos cuns 100 animais que fomos buscando aldea por aldea e estamos ahora nos 2500, pero, bueno, non nos podemos despistar porque o traballo é moito que queda por diante todavía. Falaba a Rocío, a presentadora, de que son cans que efectivamente alertan da presenza do lobo incluso antes que os mastíns. Como é isto? Sí, é un can que por fisionomía ou por morfoloxía é moito máis áxil que o mastín. Só hai que pensar que os mastíns poden andar por os en torno 90 kilos aproximadamente, entre os 90 e os 100, e o can de palleiro anda o macho alrededor dos 38-40 kilos. Entón é un can moito máis áxil, moito máis veloz, e é o primeiro en divisar e en alertar de que o lobo está aí. E en enfrontar, como primeira liña de salvagarda do noso gando, o propio lobo que chega. Eso lle dá uns segundos moi valiosos para que xa os mastíns poidan chegar e facer, bueno, o seu traballo contra o lobo, que é botalo fora dali, e o palleiro xa volve de novo ao seu hábitat de protección de todo o noso gando, claro. Mira, seguimos agora falando contigo, pero que están na casa gozando, desfrutando destas fermosuras de cans, está de los vendo. Son cans que veñen de gañar premios de beleza no Moexmu, Muimenta, que foi esta fin de semana. Mira, Óscar, estamos namorados de Toxo, porque descríbenos un pouco a Toxo. Toxo, pues es un perro como pastor que es un perro guardián, al mismo tiempo es muy familiar, es un perro que le gusta estar con la familia, con la gente que viene a casa también no hay problemas con ellos, y sobre todo tiene esa faceta guardián. ¿Qué pasa? Que es un perro como pastor que es un perro que hay que socializarlo, es un perro que lo mejor es llevarlo con otros perros, aunque en casa vive con otros dos. Lo importante es que esté con perros que no conoce, en ambientes distintos, no solo por tener una finca y dos perros pues ya está socializándose, no, es mejor llevarlo con gente desconocida, en caso pues a ciudad, los ruidos de motos, de autobuses. Estás portando genial, ademais é alobado, non? Sí, es alobado. Sí, hermosísimo, Ya llevamos un año socializándolo y ahí lo vemos, claro, es un perro que una vez que pasas ese tiempo y ese trabajo con él, pues mira, es que está aí, puedes soltar la correa, que está tranquilamente. Está tranquilísimo. Ademais, primeiro premio, despedimos entón con estas dúas fermosuras, nai e filla, xa despedimos contigo, Óscar, que che quería preguntar, José María, que che quería preguntar por que decidistes esta raza que, mira, tela desde hai 5 anos, non, esta nai? Sí, esta ten 5 anos, aquí ten unha filla xa de 8 meses. Recuperando a raza moi ben, Bueno, decidí, antes era cazador, tuve un cas de caza, e despois abandonei a caza, e decidimos por esa porque me gustou a raza, o comportamento, vía que había casas de palleiro con un comportamento moi sociable, e de feito acertei moito porque gustaño moito os rapaces. Que ben. O comportamento con rapaces é genial. Despois sabe cuidar da finca,
está na finca, dá os seus avisos, despois que a xente que ven, pois, o primeiro dá un saludo e dixe, aquí estou eu. Que xa somos amigas, mira que ben me estou levando. Bueno, graciñas por atendernos a todos, despedimos ca fermosa de todas, ca fermosura esta. Leria, que tes moita Leria, veña, despide aí, compañeiros, quedamos con estas fermosuras. Veña, querida, hola Leria, que tes moita Leria. Qué maravilla, Fátima, esas fermosuras que agora, como Leria, que gañan premios na Moexmo, e hai pouco, claro, sobre todo, os máis maiores dicían, pero este é un can de raza, será o que había na miña aldea, Bernardo? E agora, por fin, comezamos a darlle a categoría que teñen. Que características teñen estes cans, Bernardo? O guardián máis leal para casas, para leiras e tamén para gando, Rocío. É unha das 4 razas autóctonas caninas que temos xunto co quisquelo, xunto co podengo galego e xunto co perdigueiro. Foi recoñecida como raza autóctona dende 2001. O seu nome débese a que no palleiro adoitaban dormir os pastores e os seus cans, pois cando tocaba vixialo gando polas noites, e comparte orixe común con cans pastores belgas, alemáns e tamén holandeses. Físicamente, como é? É un can de tamaño medio, ata 70 centímetros pode medir, de entre 20 e 35 kilos de peso. A súa esperanza de vida está nos 12-14 anos e son características as súas orellas, erguidas e triangulares, como víamos a Leria ou a Toxo. Musculoso e áxil, tamén é un animal moi enérxico. Por que? Pois necesita tarefas diarias que o manteñan ocupado todo o día. Foi empregado de sempre no pastoreo de vacas ou de ovellas, pois é valente e intelixente, nada lle impón. É atlético, que ten un bo equilibrio psíquico, pero posesivo do seu territorio e de quen convive con el. É dicir, fiel cos seus, pero máis esquivo cos extraños. Os que non son da casa, failles atrás. Tamén ten capacidade para aprender, por iso se proba como can guía para persoas cegas. Hai un dito popular que di que a estes cans solles falta falar, que ben o saben, non inmanas nas aldeas. Eu creo que, claro, cando falamos ás veces de raza autóctona, ao final do que se trata é que son cans adaptados perfectamente ao noso terreo, non? E que por iso son tan eficaces, non? Na protección, para empezar, das casas. Totalmente. É moi ben traída toda esta explicación porque é verdade que durante moito tempo un can de palleiro a xente chamáballe a un palleirán, o que estaba por aí ademais pola rúa. despectivo, verdade? Exacto, que era como cruce de razas que non sabías moi ben que raza era un palleiro. Ahora son Ollo. mil razas. Claro, esto es un mil razas, Este é un can de palleiro, unha raza autóctona, que por certo, como dicía Fátima no directo, é unha raza que está en perigo de extinción e que temos que seguir coidando, porque é verdade que hubo un repunte cando Fusco, un dos can de palleiros máis famosos que tivemos aquí en Galicia, fixo un anuncio dun supermercado, non? Maravilloso. É verdade, Que aí hubo un repunte moi importante. fixo mainstream, que din agora os rapaces. Fixo totalmente coñecido, non? Extensible a todos os públicos, entón hubo como un repunte, pero evidentemente temos que seguir aí nesa loita porque realmente hai 2.500 e non poderían manterse eles sós, precisan ainda moita axuda para que non desaparezan. Entón, pois aí temos aí esa raza que, como dicía Rocío, realmente están adaptados ao noso. O can de palleiro que, como di o seu nome, Gloria, que dormía no palleiro, non? Pola noite. Curiosamente, verdad? E polo día. Era un can que sabía que era can. Correcto, que non dormía na cama nin no sofá. Claro, sabía que era can. Efectivamente, aí estaba. Eu estou pensando a raíz do que dixo Xos entón outro día da señora von der Leyen. Oi, por que non lle mandamos un canciño destes? Por favor, recorda o que dixo outro día. E deixa a teima xa co lobo. íntimos, Sos Claro. Antón e von der Prometín que Leyen. non volvía a falar do lobo. No, pero falo. Pensei que iba a dicir, prometí non falar máis de von der Leyen, no, do lobo. No, do lobo, sí, teñe medo. Pero eu, por exemplo, estou encantado porque son fan desde pequeno do can de palleiro, porque Por qué? tiñamos un can de palleiro que se chamaba Bandido e que facía honor ao seu nome, Sí. e era boísimo. Entonces temos un recordo boísimo do can de palleiro, non? De feito, Había moito Tarzán. Bueno, este era Bandido, pero... Sí, depois tamén había de moito feito, Trotsky, Manel, que é non tan sabía. cariñoso que tamén é o que emprega moitas veces a Garda Civil para a xente da 11. Sí, ahora e que sí. rapaz, o sea, que persoa aquí en Galicia non viu na súa aldea un destes cans. Claro, non sabíamos probablemente que era raza autóctona. Eu te digo a verdade, non vou agora. ser moi sincero, eu era un pouquiño como Ima, era o can de palleiro, o que estaba mezclado. Claro, claro. Non había pedigrí. E un día, un parente, facerá como 15 anos, non, menos, quizás, tiña un can moi bonito ali nunha perrera, e dixo, que can máis bonito, tal, can de palleiro, como de can de palleiro.
con esa tal, claro. E aí foi onde me di en conta que era unha raza ahora, que estaba catalogada como raza, porque para min os cans de palleiro eran eso. E hoxe en día, que din que, claro, que costa recuperalo. E ahora que a lei animal, máis, porque calquera non pode criar, ten que criar os criadores. E a idea é evitar estes cruces e recuperar, este parente que ten unha parella non pode, se non tes o para poder criar, pois non podes vender ese. No, Bueno, xa sabedes, 12 en punto do mediodía, que estamos a vivir, bueno, pois tempos incertos, non?